9 de abril de 1973, un pavoroso incendio acaba co edificio do Gran Hotel do balneario de Mondariz. O lume iníciase nun almacén de papel do último piso e a estrutura do edificio, basicamente de madeira, fai que o lume se propague con rapidez ata destruílo case por completo. Bueno, pois foi unha desgracia para Mondariz e nos decatamos moitos de que isto se acababa, porque o arder o Gran Hotel e como xa daquela os pequenos hotéis non había inversións, porque ahora había unhas políticas sobre o termalismo que outro medio desaparecía non só en Mondariz nin Galicia, senón no resto do Estado español, pois nos decatamos de que isto desaparecía. E foi para o povo unha desgracia, tremenda desgracia, cando arde o Gran Hotel e arde toda a historia de Mondariz. Parece ser que xa na Idade Media as augas da Gándara tiñan sona de ser boas como remedio para distintas enfermidades. Pero non é ata 1872 cando a familia Peinador redescobre o manancial e se recoñece a súa importancia. O lugar convértese en destino de peregrinación para xente de todas partes que chegan alí en busca das súas propiedades terapéuticas. Mondariz transfórmase nunha cita estival obrigada en un foco de cultura no que son habituais personaxes como Isaac Peral, Emilia Pardo Bazán ou Castelao. O propio balneario editaba unha revista dirixida por Ramón Cabanillas na que colaboraban xente como Murguía, Pombal ou Rosalía de Castro. A vila pasa a ocupar tamén un lugar preferente nos álbums de vacacións da familia real e a súa corte. Afonso XIII e o xeneral Primo de Rivera son asiduos do Gran Hotel, mago a que as augas non fosen quen de darlles un pouco máis de siso. As súas decisións e indecisións abrirían o abismo en que ben pronto se habería de precipitar o país enteiro e con el o balneario. Pero xa se sabe, non hai nada mellor contra o lume que a auga. Sobre todo se a auga é como a de Mondariz, unha auga con memoria. Unha das razóns de que eu me presentara á alcaldía foi precisamente o devolverlle a Mondariz a historia e recordar a nosos avós e bisavós, a Peinador, a Ramón Cabanillas, a Castelao, a toda aquela xente que aportou o parte do terrorismo á cultura. E a razón daqueles xóvenes daquel tempo, dos 73, que creamos unha sociedade chamada Amigos de Mondariz e a creamos en Vigo, pois viñemos á alcaldía para devolverlle a historia. Un novo proxecto empresarial fíxose cargo de augas de Mondariz e do que quedaba da historia do balneario. Entre as tres patas dese pote, pois que era o pobo, o empresario e o goberno galego, conseguiuse de que o termalismo non só en Mondariz, sino en Galicia e en España fora unha realidade, porque nós somos o buque insignia do termalismo do Estado español. Mondariz volve ser unha referencia no turismo termal e faise posible o soño dunha nova etapa de esplendor. A cultura, o medio ambiente e o urbanismo, quer dicir, nós temos que vender pois un pobo con uns ríos limpos e cuidados, un pobo que non barremos porque non manchamos, e un pobo que se queda co aroma e deixa a flor. Eu me sinto realmente feliz, aparte de haber nacido en Mondariz, que claro, e do objetivo e do que esta vila fixo cara fora.